O término boinas e birretes foi acuñado polo propio Baltar. E o de Lugo, Cacharro, Cuiña, e tal, eran os varóns do rural, que eran galegui... Bueno, decía el que galegui... Eu penso que o baltarismo carecía por completo de ideoloxía de calquera tipo, daba igual unha cousa que a outra, o que quería era o poder e deixar o poder en herencia. Fronte aos birretes, que eran os señoritos da cidade, como Rajoy, Feijóo, todos estes. A diferencia entre boinas e birretes, a birretes asúmeselle que é unha preparación intelectual superior, non? Supónse. Imos ver un exemplo da fabulosa maneira de estruturar discursos do líder do birrete naquela época. Podemos situar el nacimiento de la posverdad en aquella distopía escrita por Orwell allá por el año 84, que como saben describe un régimen totalitario con toda su crudeza. Pero las cosas que duran mucho tiempo son las cosas que merecen la verdad. La verdad y la mentira es aquello en lo que merece la pena dedicar una vida. ¿Para qué? Para que la verdad venza a la mentira y no la mentira venza a la verdad. Pois aquí os birretes, os preparados. Eu desde aquí propoño un concurso de nomes. Todo isto, Baltar fillo, o fillo, era birrete, era boina, era unha mezcla das dúas cousas, era todo xunto e todo o contrario. Baltar o fillo non es Baltar en perfecto castrapur, Unha canción interpretada no FIB, no Festival Intercultural do Barbaña. Unha canción que podemos escoitar agora mesmo, minutos musicales. Por favor, pues sí. Baltar o fillo, Todas xuntas. Baltar o fillo no es Baltar. É unha genialidade, efectivamente, Baltar o fillo non es Baltar, nin se parecen. Eu penso que o fillo é un birrete nacido dun boina, porque naceu señorito. O pai tocaba o trombón con aquelo de senores del PP, jódete, jódete. E o fillo tiña un calcetín usado de John Lennon como o pai tocaba gloria. O trombón e o fillo tocaba o ifón, que estaba sempre sí, efectivamente. Co teléfono.